Pontevedra quere apostar pola arte para embelecer algúns dos seus espazos urbanos e faino importando o proxecto Derrubando Muros con Pintura, nacido no Concello de Carballo. Para nós é un reto estar en Pontevedra nunha vila tan ben cuidada e que ten un urbanismo que é exemplo para todo o mundo, pois vir a intentar demostrar o que estamos facendo en diferentes ámbitos urbanos da provincia de Coruña, pero nomeadamente en Carballo, coa transformación de espazos urbanos a través da arte, non? Reivindicando un pouco o dereito á beleza, pero tamén o talento e a creatividade da xente que se dedica a isto da arte pública. Será no marco das actividades da Placemaking Week Europe. O lugar escollido para esta primeira actuación é a Medianeira, no cruce das rúas San Antoniño e Altamira. Para agradecer a Luís, que é o zapateiro do barrio, que nos cedera o seu edificio para facer esa intervención, e é a Diputación da Coruña que colabora co placemaking en base, bueno, en fin, a creatividade e actuacións de embelecemento dos espazos urbanos. O encargado de dar nova vida a este espazo é Miguel Peralta, da Cooperativa Cultural Galega Cestola na Cachola. Seu é tamén o mural que decora o Pombal da Alameda Pontevedresa, que fará e todavía unha incógnita. Moitas veces, con mellor ou peor intención, se quere dirixir aí unha obra, sempre o artista ten máis, non se sente tan non traballa con tanta naturalidade, eso se nota despois. Bueno, eu aínda estou traballando no que vou facer aquí, así que nin eu sei aínda, pero bueno, intentarei facer algo digno. Terá liberdade creativa, xa que nin o Concello de Pontevedra nin a Deputación da Coruña, que impulsa e financia esta intervención artística, puxeron ningún tipo de condición. Estou seguro que Luís vai ter a sorte de disfrutar dunha obra de arte que seguramente a van a fotografiar en moitos espazos. Vai aparecer na listaxe esta de arte urbano a nivel mundial, sobre todo cando se fai no ámbito dun encontro internacional tan potente como Placemaking Europe. Segundo explican dende a Administración Provincial, a actuación terá un custo duns 5.000 euros.